Iso é certo. Hai que saber algunha panxoliña. 4:38 minutos e seguimos coas panxoliñas, porque non sei a ti, pero a min o corpo xa me pide un pouquiño de música. E nós hoxe estamos en directo en Porriño cunha rondalla Lamela que, a pesar de que o tempo non acompañou, pois eles botaron para diante e dixeron: nós, aínda que chova, imos estar con vos cantando as nosas cancións de Nadal. E ali está Hilda con eles. Hilda, que? Animaste ou non? A ver se vai chover máis. Claro que me vou animar, eles xa están cos instrumentos na man, pero vades ver porque este mundo rondalla ten moitas curiosidades. Entón, temos aquí ao director que nos vai explicar que sentimento hai detrás dunha rondalla. O sentimento é moi importante, sobre todo o tema de facer boa música, de alegrar o Nadal para todos, disfrutar do momento e que só se dá en esta zona sur do noso país, de Galicia, da provincia de Pontevedra, e que, bueno, e que para nós é máis que un sentimento, é unha gozada estar todos xuntos, compartir música e facer disfrutar a xente, claro. Además, hai unha vestimenta específica que temos aquí colocada. Cal sería a vestimenta, para que nos vayan ensinar? Bueno, a boina, cos emblemas de cada rondalla, os nosos blanco e azul, despois o que é a capa. A ver que dé unha volta para que se vexa ben a capa. A ver. E despois unha camisa blanca, un pantalón negro de vestir, e zapatos, fundamental, zapatos negros. Nada de tenis, nin rollos destes. É dicir, zapato tradicional, de cor negro, asustado todo o que é o vestuario e nada máis. E instrumentos, a ver, vamos por aquí, empezamos por aquí. Efectivamente, bueno, este é a charrasca, Cuidado que non la tapas aquí ao compañeiro. Ai, perdón. Unha chapa de metal que se vai encorvando, leva o escudo de cada rondalla, en este caso leva a nosa, a de Santa María, se toca con... quita aí, Carlos, vai aí unha demostración, sona bastante potente. Sona, e por aquí que hai? Aquí son as castañolas, estas son castañolas, bueno, hai dous tipos de castañolas, os de dedos, nos tocamos estas de man, e que tamén é de madeira, natural, e leva pois un trenzado de, nós en este caso levamos un trenzado de coiro, vale, para que non escape. E as cintas co cor de cada rondalla. A ver, Rubén. Está sonando moi ben e creo que nos queren escoitar xa cantando a panxoliña. Sí, vale. Así que si nos podemos ir colocando, mentre se van colocar, imos ver aquí unha pata fundamental tamén da rondalla, que son os abandeirados. En que consiste a vosa función? Bueno, pois a nosa función consiste en desfilar o emblema de cada rondalla. A ver se están aquí xa colocados, podemos empezar a escoitar esa panxoliña. Aí vai sonar, que ademais vai vos sonar moito, porque é moi coñecida. Aí van. Ai! Que ben sona unha rondalla,